Ante a falta de sardiñas nas plazas de abastos, a carne protagoniza as vendas a xornada previa ás celebracións do San Xoán. A costela de porco e os criollos son os produtos máis buscados. O mercado municipal de Ribeira non tiña un movimento agardado para o día anterior aos festexos por San Xoán. Esta mañá había menos persoas do habitual, pero na liña dos luns, xa que non hai peixe a vender. Hoxe non foi a excepción, polo que houve casos de compradores que regresaban coas mans baleiras ao ver que non había sardiñas á venda. A sección de carnicería viviu outra realidade, xa que ao longo da mañá tivo diversas visitas para preparar a comida da noite do 23 de xuño. La verdad es que se está animando la gente para San Juan, ya hay bastante encargo para mañana, alguno ya vino hoy a llevar para no esperar y lo de siempre, criollos y costilla de cerdo, lo clásico. É a hora de preparar a carne, sin nada que... No hace falta adobarla, la verdad que una buena brasa y poco más. Cariño, amor y un poquito de sal. O top vendas nestas xornadas é a costela de porco e o criollo, sen moito espazo para outros produtos. Habrá un poquito de chorizo, sí, pero más el criollo. No es, San Juan no es de pollo. Nos últimos anos son moitas as persoas que apostan forte pola carne para a noite de San Xoán, sen embargo... Gana la sardina, sí, quizás gana un poquito más la sardina. Pasa que bueno, siempre gusta acompañarlo con un poquito de costilla y de criollos, pero bueno, la gente tira más por sardina. O que non varía polo momento son os prezos da carne. Es igual, sí, están estables, rondando los 9 euros. O quilo para este San Xoán. Outro indispensable para esta xornada son as ervas de San Xoán. A xente segue sempre ca tradición das ervas de San Xoán, de feito xa temos moitas encargas, se deixan encargado para leválas o mesmo día fresquiñas e metelas en auga antes de que se poña o sol. Unha tradición que segue moi viva, sobre todo apunta que entre as novas xeracións e que consiste en... Supónse que para lavar a cara o día seguinte, pero moitas veces é por olor, por a tradición, por telas na casa e porque traen boa sorte.